Entón, como está no programa, a miña presentación é sobre pesquisa, docencia e orientación e o título é Reflexións a partir dunha migración norte-sur. Vou presentar unha serie de reflexións inconclusas, precarias, que teñen a ver con conversas con Elías, durante estes tempos que eu moro no Brasil, e a veces falando entre nós, conversando polo WhatsApp e estas cousas, surxe así, non? E Elías me di, fala sobre iso para o grupo. Entón tentei organizar un pouquiño así como, mas ides ver que é medio precario, teño preguntas, teño dúbidas e teño unha experiencia que eu vou contar. O que non quer dizer que estexa facendo unha proposta ou que eu considere que isto é o que hai que facer e que sexa o modelo, nada parecido con iso. Estas reflexións que vou a presentar surxen de unha experiencia que vai facer 5 anos, agora en marzo, desde a miña ida para o Brasil. E é un percurso que non é só xeográfico, senón que é de modificación, de entendimento do ensino superior en moitos sentidos. Eu me transferín de unha universidade pública europea, non sei se pode falar de un sistema educativo europeo, porque tamén eu sei, todos sabemos que hai moitas diferenzas entre diferentes países europeos, mas, en fin, para entendernos, vamos falar así, de unha universidade pública europea para unha universidade particular no Brasil. Non só particular, senón que é unha universidade que pertence a unha rede de capital aberto, o que significa, cosas que Cristina abordará despois probablemente, ten moito a ver con o capitalismo tardío, capitalismo selvaxe, como queirades chamarde, porque se trata de unha rede que visa o lucro. Entón, eu traballo nunha institución que visa fundamentalmente o lucro. Nesa miña transferencia de unha universidade pública aquí, no caso a Universidade de Santiago, ao Centro Universitario Ritter dos Reis, eu encontreime con diferenzas de perfis moito grandes no alumnado e que non eran esperadas por min así a principio. Claro que esperaba que houvese diferenzas, mas non o tipo de diferenzas que eu encontrei. E que iso me apresentou desafíos e unha reflexión, eu diría, de crise persoal, de crise profesional, non? Sobre que se espera de min como profesora, que se espera de min como orientadora, que se espera de min como pesquisadora. Que é o que eu debo facer nesas funcións? Eu tiña moito claro o que eu debía facer, agora non teño tan claro o que debo facer. No contexto dun ensino superior que tanto no público como no privado, tanto no Brasil como na Europa como en cualquier outro lugar, é crecentemente mercantilizado, precarizado, mas no caso do Brasil e no caso que eu coñezo tamén é incipientemente máis diverso. Inicialmente eu fui como profesora visitante, ao abrigo de un programa federal de pesquisa, e depois fiquei como profesora permanente. Eu gosto de dizer esta palabra permanente porque non significa nada hoxe en día. Entón, permanente é unha forma de falar, non? Mas mostra un pouco os paradoxos do ensino superior hoxe en día. Eu sou profesora permanente, o cual significa que amanhã eu posso ser demitida. Entón non significa nada. Estas informacións máis ou menos obxectivas que eu dei, non? Eu traballaba na Universidade de Santiago, depois fui para Ritter dos Reis, son portas, eu creo, para un análise e, en fin, vou tentar presentar algunhas desas liñas de análise. E xa viso que é máis un rascuño a bulso para un pensar colectivo e moito menos aquilo que consideramos nas nosas tradicións de rigor científico. Non vou a presentar unha pesquisa, vou a presentar este rascuño a bulso. Coloquei no título a questón da migración norte-sur porque vai contra os fluxos migratorios globais. Os fluxos migratorios globais son sul-norte, xeralmente. E eu fixen unha migración norte-sur e é importante asinalar isto porque esta migración norte-sur veu carregada de privilexios. Eu son privilexiada por facer unha migración norte-sur e non facer unha migración sul-norte. Desde a facilidade da burocracia migratoria, eu nunca tive un problema coa Policía Federal, nunca tive un problema na fronteira. Eu conto moitas veces, até conto para os meus alumnos, a vez que cheguei ao Brasil con todos os meus papéis errados e a policial que estaba no aeroporto me dixo: está tudo errado, pase.
Obviamente, e aquí hai persoas do sul global, como se fala ás veces, saben que elas non terían esa sorte cando chegasen a un aeroporto e un policial español non diría nunca está todo errado, pase. Diría pase para esa liña da policía. Entón, veio acompañado deste tipo de privilexios relativos á burocracia migratoria, mas tamén uns privilexios académicos. Logo que eu cheguei na Uniriter, o meu capital académico foi inmediatamente recoñecido. Eu viña da Europa, eu viña da Universidade de Santiago de Compostela. Ninguén nunca puxo en questón a miña competencia, por exemplo, para dar aulas de literatura brasileira. Non digo con iso que as miñas aulas fosen ruíns, digo que ninguén nunca puxo en questón. Probablemente nós poríamos en questón unha persoa de outro país que viñase a dar aulas de literatura galega. E eu, na época, e teño colegas aquí do grupo de pesquisa que vivemos directamente, asistimos a moitos problemas de visto, a moitos problemas de profesores que viñan do Brasil, profesores leitores que viñan do Brasil, que viñan de Angola e que tiveron imensos problemas para conseguir. Entón, todo iso nunca aconteceu comigo porque a migración norte-sul faz unha imensa diferencia. E, de facto, é impresionante como até o meu visto permanente foi tramitado así. Até a miña advogada non me quería cobrar de tan fácil que foi conseguir o meu visto permanente. Isto é verídico. Saímos da Policía Federal e a miña advogada dixo: a última parcela non me pagues, porque ela tiña até vergoña de cobrar. Estes procesos son raros e de unha simplicidade impresionante e explícanse do meu ponto de vista en boa medida polo que o sociólogo Xesé Sousa chama de racismo cultural. Será uns presupostos racistas en relación a como se percebe o norte, como se percebe o sul global. Estas circunstancias que estou enumerando causaron un primeiro impacto en min en 2014 cando cheguei a Porto Alegre porque na hora que eu cheguei era moito perceptível nas rúas, nos comentarios, no ónibus, en todas partes, o racismo e a xenofobía que afectaban outros contingentes migratorios, particularmente senegaleses e haitianos, migrantes e refuxiados, dependendo dos casos. Contingentes extremamente pequenos, en termos numéricos, mas que son vistos pela populación do Río Grande do Sul e pola populación de Porto Alegre como unha especie de invasón. Entón era gritante, non, a diferenza do tratamento que eu recebía e a diferenza que haitianos e senegaleses recebían. E ali estaba eu co meu pasaporte europeu e como un alumno me dixo en sala de aula, o vermelliño faz toda a diferenza. O vermelliño do meu pasaporte europeu facía moita diferenza. O autor desta frase é Fernando, que é de Alborada. A Bruna é de Viamán, o Richard é da Lomba do Piñeiro, o Maicon é da Robenberta. Todas e todos traballan en tempo integral. O Andrés 6 días por semana nunha farmacia, a Laura nunha libraría, a Tayane vende seguros, a Rosa é cobradora de ónibus, o Luciano traballaba o semestre pasado 60 horas semanais e moraba en Guaíba. Dormía 4 horas diarias. O Pedro traballa nunha asistencia técnica, voluntaría os sábados dando aulas de portugués nun cursiño gratuito de preparación do vestibular para estudantes sen recursos e ainda ten tempo para ser activista do Carnaval de Porto Alegre. A Manuela criou un bebé en cuanto fixo a facultade e graduouse este ano con un número que eu non consigo contar de deces. Estes son algúns dos meus e das miñas estudantes e eu fago questón de nomealos aquí. E eu sei que para vocés a maioría non significa nada os nomes dos bairros que eu estou dicendo e das cidades, das aforas de Porto Alegre, mas faz moita diferenza. Nos fala moito. Quen mora en Porto Alegre, quen coñece un pouco, sabe moito o que significa vir da Robenberta, ou vir de Alborada, ou vir de Viamán, ou ter que facer o traxeto de Guaíba até a Fapa, que son varias horas. Mas fiquen coa idea de que ir á aula de 7 a 10 da noite, varias noites por semana, é un sacrificio do cual eu non tiña noción cando fui para o Brasil. E eu até me emociono falando dos meus alumnos e falo deles con admiración, porque en boa medida fan parte do grupo de persoas que ven na educación unha forma de mellora de vida. E non só económica, mas tamén, e sobre todo, eu creo, simbólica. E están dispostas a esforzos que na miña experiencia na Universidade Pública Galega eu nunca tiña visto. Eu nunca coñecía alumnos aquí
nen na graduación, nen no mestrado, nen no doutorado, con a capacidade de sacrificio dos meus alumnos. E enfatizo aquí dúas questões, a oposición público-privado e a oposición Brasil-Europa. Bom, o primeiro, e eu explico isto moitas veces para as persoas cando falo da miña experiencia brasileira, é a diferenza entre unha institución pública e particular. Nós estamos acostumados aquí a entender que a institución pública é a de todos e a particular é a de unha pequena elite, non? Que frecuenta, que paga. Bom, daría para contestar tamén a primeira afirmación. A universidade pública é accesible para todos aquí? Probablemente non. E non só por questões de diñeiro, senón tamén moitas veces por questões que entran no terreno do simbólico e do cultural. Non só o diñeiro exclui a outros factores que excluen, e moito mudaron as cousas desde a época en que eu era bolsista no final do século pasado na facultade, mas mesmo quen era bolsista tiña que ter unhas mínimas condicións económicas para poder acceder á universidade. Mas este sería outro debate, non vou entrar nisto agora. No Brasil as condicións de acceso ao ensino superior públicos, e temos aquí varias persoas do Brasil que saben isto mellor que eu, son por moitos motivos, como dicía, tanto simbólicos como económicos, o que eu chamo de pedaxios ou barreiras que limitan o acceso á chamada clase media. Digo a chamada clase media porque sería moito cuestionável tamén, eu recomendo a leitura do sociólogo Xosé de Sousa para entender esas diferenzas da chamada clase media. Con certeza as políticas de accións afirmativas que se produciron nos anos de goberno de Lula e de Dilma axudaron a mudar o rostro das universidades federais, felizmente. Mas este proceso é demorado e non é isento de problemas como fraudes que sabemos que existen á hora de optar a reserva de vagas. E a pesar dos efeitos benéficos desas cotas, as federais continúan sendo de difícil acceso. Esta semana foron publicados, o ENEM foi há pouquiño, o ENEM é o que para aquí, para entendermonos os que somos da Galiza ou do Estado español, sería o equivalente do selectivo, o Exame Nacional de Ensino Medio, que cada vez máis universidades públicas aceitan como forma de entrada ao lado do vestibular, que é a proba específica de cada universidade, ou até substituindo pois as notas. Agora estes últimos días antes de vir saiu unha pesquisa que foi feita sobre o ENEM de 2018. Os alumnos que proceden da clase media teñen unha posibilidade entre 4 de aprobar o ENEM. Os alumnos de clase baixa teñen unha posibilidade entre 600. A pesquisa utilizaba como indicadores o acceso a internet, a poste de computador e as condicións materiais da escola pública frecuentada. Alén diso, os horarios das federais costuman ser pouco encoraxadores para alumnos que precisan de traballar. Maicon, un dos alumnos que eu mencionaba antes, el pasou no vestibular da Federal do Río Grande do Sul, só que tivo que abrir man da súa vaga porque el precisaba traballar e non había horarios nocturnos. Nestas condicións, as institucións particulares, como a institución na que eu traballo, surxiran con forza o amparo do ascenso social de clases traballadoras que procuraban formación por medio de títulos de graduación ou de posgraduación. O perfil das institucións particulares tende a ser máis diverso en relación á procedencia social, idade e cor. Mas o maior desafío do ponto de vista da docencia para min non é lidar con esa diversidade, esa é a mesma diversidade que existe na rúa, que existe, mas lidar con o esgotamento, a falta de tempo, a presión psicolóxica, a presión familiar e en moitos casos a doenza mental. E non digo isto porque teñan tido un ou dous alumnos con doenza mental, teño moitos alumnos. É claro que non estou dicendo que iso sexa exclusivo das institucións particulares, non digo que sexa exclusivo das institucións particulares no Brasil, mas a presenza de alumnos esgotados por longas xornadas de traballo, deslocamentos difíceis e demorados, é unha característica prevalente. Alumnos con privación de sono, que necesitan utilizar o tempo da aula para lidar con situacións persoais ou de traballo, carencia de tempo para facer leituras, obviamente, falta de acceso ao computador ou a internet fora da institución, son algunhas das situacións que me levan a repensar cual é o meu papel como profesora. O que eu debo exixir dos meus alumnos? Como debo avaliar? Como lidamos conxuntamente como turma con as carencias formativas que proceden ás veces do ensino fundamental e do ensino medio?
E faz parte do senso común dicer que como docentes cada vez máis debemos focar nos procesos e non nos conteúdos, obvio, todos pasamos por este tipo de reflexións, mas isto para min gaña novos contornos cando pensamos en que tipo de profesionais estamos formando. E no caso no Brasil, no caso das licenciaturas, nós formamos profesoras e profesores, porque é a definición que teñen as licenciaturas, con unha carga pedagóxica grande, que deben enfrentar a docencia mal pagas, con poucos medios e atreladas a libros didácticos cuestionáveis. E como todo o mundo sabe, esta situación só vai piorar coas promesas de censura, ameaza, retirada pouco despois de redución drástica da cualidade dos libros didácticos e outras circunstancias que actualmente nos preocupan moito no Brasil. Eu penso todos os días, cando eu enfrento a miña turma, penso para que estou formando estas profesoras e estes profesores? Con que situacións elas e eles van lidar todos os días? O que eu podo dicer para eles e para eles? Entón a miña estrategia nestes anos levoume a xir da forma exactamente contraria ao que era a miña praxe na Universidade de Santiago de Compostela, onde dei aulas 7 anos. Bom, tamén dei aulas 3 meses aquí. E se aquí na Galicia eu sempre mantiven ese distanciamento profesional, non? É a atitude que se espera de nós. Nós debemos ser distantes, debemos ser profesionais. A experiencia brasileira é completamente contraria. E antes de que ninguén pense en explicacións fáciles, a cordialidade brasileira, ou ideas que poderíamos chamar orientalistas sobre os trópicos ou América Latina, teño que explicitar que nada máis lonxe da realidade, non ten nada a ver con iso. Estar presente para conversar, e non na seriedade profesional do gabinete, mas en cualquier lugar, a disponibilidade física para aceitar un abrazo de un alumno, para adicionar o estudante na rede social que for, ou disponibilizarse a conversar polo Messenger ou polo WhatsApp, non apenas de cuestións curriculares, mas sobre tudo dos medos que ten, dos seus problemas, das súas expectativas. Para min foi fundamental nestes anos. E foi difícil. E acrediten que as persoas que me coñecen aquí, por carácter, non é un posicionamento que para min surxa de forma natural, mas eu sentí que era a única forma de enfrentar as situacións. É a única forma en que os alumnos ou as alumnas poden vir e falar contigo e dicer: teño crises de pánico, non teño diñeiro para sustentar a miña familia, debo a facultade a 6 meses e non consigo pagar. E moitas persoas tal vez pensen que isto non ten nada a ver coa docencia ou que é inclusive antiprofesional, mas por enquanto a experiencia móstrame que esta sí é unha estrategia pedagóxica que non só axuda os estudantes a non desistiren da facultade, mas que tamén se presenta para min como unha práctica docente que elas e eles deberán seguir nas súas futuras turmas. Ou sexa, manterse atentas, abertas, con os ouvidos e os afectos dispostos para as súas alumnas e os seus alumnos, particularmente aquelas en situación de maior vulnerabilidade. Até aquí falei da graduación. Mas que acontece na pós-graduación, mestrado e doutorado? Aquí entramos no terreno da pesquisa, que ten unhas restricións, protocolos, cerimoniais, ben escritos, descritos e estritos por regulamentos e tamén por tradicións. Na miña tradición académica, na nosa, da maioría dos que estamos aquí, na tradición académica, a orientación debe ser rígida quanto aos conteúdos, á metodoloxía, á coherencia e á cohesión entre os diferentes asuntos pesquisados pelo conxunto dos nosos orientandos e orientandas. Eu estou incumprindo todos os presupostos desa tradición. Teño que dizer tamén que teño 12 orientandas e orientandos de mestrado e doutorado, entón tampouco tería moito como... ou monto un centro de pesquisa ou non tería como facer que fosen coherentes entre eles. E oriento teses desde os máis convencionais estudos literarios, que nunca pensei que eu fosse orientar teses con ese viés, até temas de psicanálise, bibliotecas comunitarias ou comunicación non violenta. Non existe metodoloxía común entre todos eses traballos de mestrado e doutorado. Cando me deparei con algunhas diferenzas na forma de atribuición de orientacións dentro dos programas de pós no Brasil, tiven que ser un pouco máis flexível en relación ás temáticas. Ali se distribúen as orientacións por acordos do colexiado, do departamento, son distribuídas en función de equilibrios. É un pouco diferente, non? Mas foi a práctica, realmente non ten a ver con iso, foi a práctica de orientación, a análise
das traxectorias e das motivacións das diversas, das alumnas e dos alumnos que oriento, que me levou a pensar de outra forma. Por que impor a disertación ou a tese que eu estou vendo? En lugar de traballar para construir a tese que a persoa que eu oriento ve. Eu non concordo con moitas das teses e das disertacións que están sendo concluídas sobre a miña orientación, mas non importa, porque non é a miña tese, non é a miña disertación. Entón, nas miñas aulas eu falo de colonialidade, de ecoloxía epistemolóxica, das epistemoloxías do sul, mas a miña forma de orientar non deixaba de ser puramente colonial, rexeada de nomes consagrados e canónicos do pensamento occidental e sen abertura para outras propostas. Bon, é claro que non consegui chegar nen de perto ao que hoxe visualizo como o meu ideal, como profesora, como orientadora ou como pesquisadora, que penso hoxe en día que sería algo próximo a unha mediadora, para que a persoa consiga chegar ao ponto que ela quer chegar, independente de que eu concorde ou non concorde. Porque non é relevante se eu concordo ou non concordo. Mas estas reflexións en desenvolvimento incipiente e con toda a precariedade e a fragilidade que elas teñen, estánme axudando a repensar as miñas prácticas profesionais e debo esa viraxen sen dúbida algún aos desafíos que as persoas me colocan cada noite na sala de aula. Os problemas, ás veces os dramas. Se contase algunhas das situacións aquí, pensarían que estou contando unha novela, e ben lonxe diso. Eses problemas e eses dramas que as persoas me deciden contarme, mesmo que aparentemente non teñan nada a ver con o currículum da cadeira que estudamos xuntas. E deixo así estas reflexións que, como digo, non son nada fechado, non teño claro se ese é o camiño certo, non o sei, vou no ensaio erro, mas fica aí para pensarnos xuntos. Obrigada.